rematar unha tempada histórica. Agora faremos un pequeno resumen da mesma, pero antes queremos presentar as autoridades que temos hoxe e que estarán acompañándonos nesta gala do atletismo. Empezamos como no podía ser de otra manera porque nos recibe en su casa el alcalde de Obarco, Alfredo García. Contamos tamén coa presenza de Marta Míguez, secretaria xeral para o deporte da Xunta de Galicia. Sol Vázquez, directora xeral de Comercio e Consumo de la Xunta de Galicia. Juan Anta, diputado provincial e alcalde